Estamos no concello da Capela, dentro do espazo natural das Fragas do Eume, na provincia da Coruña, un dos concellos galegos onde a gandería aínda é unha forma de vida. Neste espazo privilexiado desenvolve a súa actividade a cooperativa Campo Capela. Imos coñecelos. Comezou no ano 1969, cando 22 veciños daqui da Capela se xuntaron para conseguir mellor precio polo seu produto, que esencialmente era a produción de leite. Ahora mesmo estamos recollendo entre 13 e 16.000 diarios. Na cooperativa ahora mesmo traballan entre 16 persoas, máis ou menos. Hai xente que traballa por temporadas e logo hai uns 13 que son persoal fixo. Pero non é só na queixería, sino nas outras actividades que ten a cooperativa. Daquela que era o resurdir de todas as cooperativas, sí que foron un pulo moi importante en Galicia e, sobre todo, en calquera comarca rural, porque realmente a cooperativa centraba todas as actividades e, dende logo, todos os servicios, pois que as cooperativas foron creadas con voluntad, sobre todo, de servicio. Aquí faise un pouco de todo, hai servicios veterinarios, servicios un pouco de asistencia xurídica, fiscal. Eu penso que calquera cousa que podemos pensar, pois resulta que a cooperativa sempre é o que centraliza todo. De momento hai 242 cooperativistas, pero si é certo que todos produciron leite e hoxe, evidentemente, hai moi poucos que produzan leite, porque, como en toda Galicia, as explotacións tenden a ser máis grandes e menos. Aquí non é que señan grandes, porque son todas pequenas medianas, temos un par delas un pouquiño máis grandes, pero é que aquí deus unha circunstancia que estamos no medio dunha comarca que era industrial. Logo, a muller atendía a explotación e o home traballaba na industria. Aquí a muller nunca houve problema de paridade. A muller sempre estuvo no Consello Rector, a muller sempre decideu na cooperativa. Pero si é certo que, chegado o momento da xubilación, en moitos casos non hai relevo. Que se deu unha circunstancia un pouco especial aquí, non? Pois chegamos a ser o terceiro concello con maior renta per cápita de Galicia, tamén estuvemos a ese nivel en universitarios. Logo a xente formouse ao mellor en outros campos e a teima de moitas veces do rural, da xente do campo: ai, neniño, estudia outra cousa que che vai a ir moito mellor. Cando, despois vemos que hai xente que foi á universidade e logo montou a súa empresa, a súa explotación pensando como unha empresa realmente, está no rural e vive perfectamente, pero outros realmente fóronse, non? Aínda que fose para traballos que tampouco son tan sencillos, non? Que tes que estar fora da túa terra e son traballos en moitos casos moi duros, non? Eu penso que realmente estamos en unha época que precisamente eso retornará moito, porque vamos a pasar unha crisis grande e o rural, a terra, sempre está aí, non? Hai explotacións que se pecharon, que todavía se poden volver a abrir. E, aínda que si é certo que moita xente foise porque o principal produto, como é nesta comarca, o leite, estaba con un precio tan baixo que realmente non che dá casi para subsistir, tiñas máis gastos que ingresos, pois digamos que quizá eso poda cambiar, porque tamén o consumidor está empezando un pouco a valorar o que ten cerca, o de proximidade, como pode ser o noso produto. Este queixo realmente fixémolo casi un pouco, hai que dicir, por casualidade, non? Fixémolo porque buscaba en un evento, non? Que era unha feira ambientada no 1800, non? Nós buscábamos receitas antiguas, non? E, descubrimos que o Carlos III
descubreu o chorizo cos seus súditos e que logo gustaballe misturar o chorizo con calquera da comida que se facía en Palacio, non? Entón recuperamos unha receita basándonos en eso, unha receta de queixo con chorizo, que pensamos que só iba a ser para aquel día, pero, pois, curiosamente, isto xa fai uns 7 anos e a verdade é que, sobre todo en hostelería, pois vai moi ben. E o mouro é un queixo semicurado, realmente é un queixo de pasta blanda, que o infusionamos en café e canela, e logo maduras. Este foi o que tuvo o premio mundial e ten moitos outros premios, pero bueno, para nós é o queixo ahora mesmo un pouco máis coñecido fora de Galicia, e bueno, sí, é un queixo que nos está dando moitas satisfaccións. Realmente foi algo que nunca nos planteamos utilizar outra. Temos que decir que nós, desde o primeiro momento, foi 15 anos, pois tampouco agora hai máis etiquetaxe en galego, daquela menos, pero nós, porque sempre pensamos que o que tiñamos que facer era o noso. Os socios sempre decidiron que tiña que ser moi realista, moi conforme a como eran, o que pensaban eles, non? Un produto tradicional, artesano, que non leve colorantes, conforme o que eles viñan facendo pois, ao largo de todos estes anos, non? E etiquetar en galego foi como algo moi natural. De feito, agora estamos facendo unhas etiquetas novas para este queixo, para un mouro, para Alemania, e vai en galego e alemán. O sea, o galego para nós sempre presente. Pode estar, tamén utilizamos o castelán ou o inglés, o idioma que nos poidan pedir, pero o galego sempre presente porque o que nos dá orixen para nós é tan identificativo como decir Galicia. Fora de Galicia sí que o valoran sobre todo por eso, porque identifican o idioma co orixe do produto. Que é moi importante, porque volve a ser sempre a seña de identidade, non? Porque ti utilices o galego non tes por que deixar de utilizar outros idiomas, pero que ese sexa o teu, que sexa a tua identidade, eu creo que é o principal. Bueno, eu sobre todo diríalles que non só porque estean etiquetados en galego, que tamén, que é moi importante, porque además en etiquetado en galego xa sabes que é de Galicia, pero que además, por exemplo, nos nosos, además vai a decir exactamente de onde é o orixe do leite, que non é España, é Galicia, España é Galicia, é a Coruña e é a comarca do Eume Ferrol. E entón, eso que significa? Que é proximidade e que sabemos exactamente de onde ven, porque nós, en cada un dos nosos queixos, casi podemos decir de que vaca é. Son as nosas vacas, os nosos pastos e é o noso produto.